Nova, por Mondoñedo, por aí. Vale, terras lindas, moi ben. Voume con Patri. Contrastan hoxe os xiareiros de unha e outra pola diferencia de apoios. Vemos primeiro a abundancia. Non quero dicir escaseza por outro lado, non, sobriedade, diría. Pero é unha abundancia das terras da Mariña, de Patri, como ela, generosa, unha muller... porque non falta detalle nesta mesa, A milfollas, temos as magdalenas, o pan, a tarta, as pontes, está todo. O forno. Bueno, isto... Bueno, hai de todo aí, absolutamente todo. Bueno, que tal está Patri esta semana? Ben. Sí, moi ben. Canción bonita, a que vai a interpretar. Vamos a ver que tal sae. Primeiro vámonos de paseo, e logo volvemos aquí e cantamos e escoitamos a Patri, claro. Pois hoxe en Mondoñedo estamos de festa porque vamos a recibir a nosa gran artista Patri da Silva, recanteira da Mariña. Patri, que sepas que o noso Álvaro Cunqueiro estaría super orgulloso de saber que unha gran artista como a ti representa a Mariña. Aquí mandamos unhos agasallos da Alianza, da tenda de Con e da Panadería Rubal para o programa, vale? Patri vai comprobar unha nova experiencia de son. Ahora mismo está collendo unha nova nota para procesar unha maior intensidade de voz. Vamos a comprobalo. Moito me gustas. Mira, Patri, de Orli da Pontenova quero que leves esta pulsera para a túa actuación no lugar que che dé moita sorte. E levalle estas zocas a Lucía, que lle regalo, que me perdone Galluso, pero seguro que el ten moitos máis regalos. Estamos na Pontenova para animar a nosa representante da Mariña no lugar. Estamos aquí para endulzarche a victoria, que estamos seguros que a vas conseguir, porque vamos a gastar os dedos dándolle as teclas do móvil. E ole por ti. Venga, ánimo a Mariña, a votar por Patricia. Patri, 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 Patri. Muy bien. Precioso vídeo. Esto... ¡Qué maravilla! Moitísimas gracias. Xa dixo ela que as zocas son para a Lucía porque Galloso xa ten moitos regalos. Referíase que para min son o bolo de pan, as magdalenas, a tarta, a outra tarta... Ti papa, que eu encantadísima coas miñas zocas. Ti as zocas, hai un saúdo para Alberto Geada, que estuvo a semana pasada aquí con nos. Bueno, veña, vamos ao concurso, xa está moi ben isto de destensar os nervios, pero vamos á parte seria da cuestión. Bueno, moitísimas gracias polas zocas, fanme moitísima ilusión. E imos ao tema, porque Patri nos vai cantar, como sempre, en galego, en directo, Moito me gustas. Patri da Silva.